Comezan os traballos de reconstrución das zonas da provincia de Ourense afectadas pola treboada do 17 de xuño. Esta mesma mañá retiraban terra e cascallos na Bouza, no concello de Viana do Bolo. É fundamental a intervención de maquinaria pesada. Estes traballos de limpeza e desentullo dos núcleos máis afectados pola treboada han durar aproximadamente 15 días. Moi fastidiados, foi unha cousa que levamos moito medo, foi unha cousa que tivemos moito problema. Eu vin a mortos ollos, porque eu digo a verdade que vin a mortos ollos, e bueno, ao final tuve que salir por unha ventana dun garaxe estreita e todo o mellor que puden, pero claro, é o que estamos falando, que hai que leválo. Ola, boa tarde, benvidos ao Galicia Noticias deste mércores 1 de xullo. En Vigo buscan unha muller de 75 anos que está desaparecida. A muller falta da súa casa dende o luns. No momento da desaparición vestía un pantalón de lunares. Os seus familiares creen que puido subir nun autobús antes de que se lle perdera a vista. Haces muchas pesquisas, si es que está avergonzada, escondida, pues claro, tiene que estar hecho unos zorros después de 2 noches, que intenten pues retenerla de cierta manera pues hasta que llegue la policía local o alguien. Toda colaboración pues se agradece y sobre todo para dar con ella, claro. De repente vexo como un salto ao mar a nadar rápido. E claro, eu pensei que había alguén afogando, e resulta que ao final non, que quedaron no susto. Era un rapaz que iba nunha tabla de paddle surf e levou na corriente hacia prácticamente Cabo da Cruz. Tremendo susto na praia de Barraña, en Boiro. Un menor e máis a súa nai foron rescatados despois dun incidente cunha táboa de paddle surf. O neno levouno a corrente pro interior da ría, malia os esforzos da nai para nadar e darlle alcance. Un amplo dispositivo de rescate logrou salvalos. E comeza unha nova campaña do polvo logo de 3 meses de paro biolóxico e 2 de veda. Nos hoxe fomos a Bueu e estas son as primeiras capturas. O tope por barco e día será de 240 kilos ata 1 de setembro. Logo subirá aos 380. Non vai ser a única especie que se vai poder capturar de novo. Tamén as nécoras, os camaróns e os lombrigantes. Hai cierta preocupación, pero esperemos que só se quede en eso, en preocupación, e que sea unha campaña normal, porque de verdade fai falta. A policía xa ten un sospeitoso do crime dos Rosales do pasado domingo na Coruña. Lembrarán, morreu un home de 55 anos acuitelado a plena luz do día. Agora a unidade de delincuencia especializada identificou como posible autor un varou que tería antecedentes por intento de homicidio e malos tratos. Na investigación está sendo clave a grabación dunha cámara da policía local situada na zona. En Vigo nada se sabe da muller que leva desaparecida dende o luns. Hai un operativo policial que a busca e os seus familiares piden a colaboración cidadá para dar co seu paradoiro. Están preocupados porque María, de 75 anos, ten Alzheimer e podería estar desorientada. O seu teléfono non dá sinal e a súa xeolocalización non foi posible. Pantalón blanco con puntos negros, largo, unas zapatillas, unas deportivas de Adidas con el logo rosa y una chaquetilla gris azulada, azul clarito, y camiseta por debajo, un fularcito y pelo castaño corto. É a descripción de María no momento da súa desaparición. Calquera pista pode ser clave para dar co seu paradoiro e a súa familia pide a colaboración cidadá. Que intenten pues retenerla de cierta manera pues hasta que llegue la policía local o alguien, entretenerla, porque ella es muy autónoma. Haces muchas pesquisas, si es que está avergonzada, escondida, pues claro, tiene que estar hecho unos zorros después de 2 noches. Toda colaboración pues se agradece y sobre todo para dar con ella, claro. Desapareceu no barrio do Calvario o pasado luns, non fixe o seu paseo habitual e as aplicacións de localización do seu teléfono, que xa non dá sinal, non funcionaron. Padece Alzheimer e os seus familiares están moi preocupados. Nunca habíamos llegado a este punto de tantas horas de desaparición. Esta vez se dio la circunstancia de que me anuló las pestañas de la ubicación. Entonces la aplicación que tengo dejaron de compartir ubicación.
Hubo otras ocasiones en donde, claro, viendo por dónde anda y viendo la aplicación, pues claro, le sales allí al camino. A policía busca e investiga unha pista que a sitúa nun autobús na contornada Praza de España. Estamos a la espera de que me lo verifique la Policía Nacional, de que vuelque los datos de Vitrasa y de que le autorice también el juzgado para el tema de la repetición de postes de telefonía móvil. Mentres os familiares de María percorren diferentes zonas da cidade na súa busca. E tamén buscan este outro home no concello coruñés de Mesía. A familia perdeulle o rastro onte noite na parroquia de Castro e sospeita que podería estar aínda pola zona ou polos arredores. Andan na súa busca o GES de Curtis, a Garda Civil e o equipo de drons de Axega. Piden que calquera persoa que o vexa ou que teña algunha pista que avise a Garda Civil ou o 112. Son as imaxes dun intento de roubo en Pontevedra. Un veciño sorprendeu o ladrón cando entraba, mesmo chegou a gravalo, o que fixo moi fácil a súa detención. Relacionano con outros roubos na cidade. Nuns minutos contámoslles a historia completa aquí no Galicia Noticias. Comezou a retirada de terra e cascallos nas zonas afectadas pola treboada do 17 de xuño en Viana do Bolo. A intervención de maquinaria pesada é fundamental, Alejandro. Sí, Alberto, durante toda esta mañá esta excavadora que podedes ver tras de min estivo traballando, retirando parte dese material, toneladas de terra, de rochas, de madeira, tamén parte das edificacións que esas riadas levaron por diante. Agora mesmo os prazos que manexan é que entre 10-15 días hábiles a situación comece xa a normalizarse. Estes primeiros traballos céntranse aquí nesta zona cero, por exemplo, nesta aldea da Bouza, tamén en Pixeiros ou en Prado Cabalos, pero despois trasladaránse a outros puntos desta provincia de Ourense, tamén da provincia de Lugo, pero ali primeiramente terán que cuantificar os danos para despois poder actuar. Normal de que empecen cos días que van, porque son moitos días os que van, que estamos aquí incomunicados, que estamos sin poder movernos, que temos os baixos cheos de porquería, de escombro, hai neveras, hai carne que había colgada nas bodegas e cousas así, e eso xa empeza a dar olor. Parece que deu resultado e que van, pero pareceme moi tarde, a verdad, porque temos que pasar para ir para aquel lado, dando a volta a todo o pueblo, para poder chegar á casa de aquí dunha prima que estiveron vivindo aquí con nós todos estes 15 días, porque non podían acceder á súa casa. Estaban poder retomar a súa vida cotidiana, non? Limpiaron baixos que poden entrar nas casas, quitar os animales mortos, quitar a carne que está podre dentro dos arcos. En Ourense, a partir de hoxe, comezan a sancionarse os vehículos que accedan sen permiso ou sen etiqueta ambiental á zona de baixas emisións. O perímetro delimítano as rúas máis céntricas da cidade, onde a circulación estará controlada. Os infractores expóñense a sancións de 200 euros. O Concello aínda ten pendente instalar as cámaras de control e a sinalización definitiva. Ascenden a 7 os detidos na redada antidroga desenvolvida en Lugo. Este luns, pola Policía Nacional, os axentes rexistraron 2 domicilios, atoparon gran cantidade de maquinaria e material supostamente roubado en vehículos por toda a cidade. Tamén localizaron droga. Algúns dos arrestados pasarán a disposición xudicial nos vindeiras horas, mentres que varios deles xa quedaron en liberdade. E van ver este roubo frustrado nunha tenda na zona histórica de Pontevedra. Un veciño sorprendeu o ladrón cando entraba e mesmo chegou a gravalo, o que fixo bastante fácil a súa detención. Relaciónano con outros roubos na cidade. É unha das probas do delito e gardano case ao modo de souvenir porque o ruido do ladrillo contra o cristal foi clave. Recibimos unha chamada telefónica dun veciño que se tira un ruido e que observara pola ventana como unha persona tiña fracturado un cristal dunha tienda e se había introducido no seu interior e logo veu como salía cunha mochila e a caixa registradora do establecemento. Hai imaxes del entrando, roubando e saindo. Unha actuación rápida igual de rápida que foi a súa detención. Recuperouse a caixa registradora e máis os cartos que había dentro, porque o veciño veu incluso onde a tiraba, localizouse esta persoa, detívose, dentro da mochila levaba produtos que tiña sustraído dentro desa tienda. Mesmo modus operandi que noutros asaltos e negocios da cidade, o anterior nunha tenda de lambetadas a só 500 metros camiñando. O
o modus operandi é semellante. Neste caso foi un adoquín, pero noutras ocasións incluso se ten dado que unha tapa de alcantarilla, que tiran contra o cristal, fractúrano e logo entran e salen con rapidez. Roubáronlles o 2 de xuño e intentaron outra vez na madrugada de San Xoán, desta segunda vez sen éxito. Todo apunta á mesma persoa. Otra vez el mismo sujeto volvió a la tienda, pero esta vez fracasó y trajo la misma material de la piedra de la otra vez. O sea, que es el mismo sujeto, el mismo operando, pero esta vez no llevó nada. Esta persoa xa ten varios antecedentes por episodios semellantes. Na súa contra están as imaxes, tamén un regueiro de sangue que deixou na fuxida e a colaboración cidadá que a policía resalta como fundamental para frear este tipo de delitos. Investigan a aparición de varios gatos con disparos de balotes en Vilanova de Arousa. Trátase dun suposto caso de maltrato animal que ten a veciñanza indignada. Aparecen cribados a balotes dous gatiños, un deles co morro ferido, outro co ollo danado na parroquia de San Miguel en Vilanova de Arousa. Os irmáns propietarios dun deles leváronno de urxencia veterinaria, onde lle dixeron que recibira o impacto de 4 disparos na cabeza que aínda non lle puideron extraer e segue tratamento na casa. Ten sentido a crudeza da xente cos pobres animaliños que non teñen culpa de nada. Deberían quizá de haber alguna consecuencia máis con esos actos. A ver quen é o que fixo eso e que lle den o seu merecido, porque se eso se fai con animales, que non se fará coa xente. Entonces eso, para min, eso totalmente é un crimen. A veciñanza vive con indignación estas condutas de maltrato animal, mentras que outro gatiño ferido por estes disparos temen que perda a visión. Cantos gatos tes? Eu teño 2. 2 gatos dentro de casa e 2 por fora da casa. Un dos que temos por fora faltalle un ollo, pero xa apareceu así, entonces nos coidámolo. Hai con ele, hai que denunciálos sempre. Os animales non falan. Entonces, polo tanto, un ten que ter consciencia de que son animales e de que hai que darlle o seu cariño, os seus servicios e o seu todo. Os irmáns propietarios do gatiño, Santino, atacado na cabeza, que está con problemas respiratorios, denuncian diante Seprona que é un delito grave con penas de entre 3 e 18 meses de cadea para o agresor e multa económica. Cambiamos de asunto. O polvo galego fresco volve aos mercados. Os barcos das nasas volveron hoxe ao mar despois de 2 meses de veda para deixar as femias que desobasen. Estas primeiras horas non son significativas, pero as confrarías son optimistas para a campaña iria. Si aquí din que aínda é cedo para valorar, porque o primeiro día de campaña é porque aínda quedan moitos barcos por regresar ao porto de Bueu. Teñen ata as 4 da tarde para facelo. Iso sí, os que van chegando nos comentan que lles custou conseguir o cupo máximo de polvo, pero que as capturas son boas, teñen tamaño e calidade. Hoxe estas embarcacións regresaban ao mar ás 5 da madrugada despois de 2 meses parados para deixar criar o cefalópodo, que regresa aos mercados cuns prezos que, como sempre, dependerán das capturas. Despois de varios anos de escaseza, o sector agarda que esta sexa unha campaña boa, ou polo menos na que se igualen ou melloren os prezos da anterior, que rematou en abril cun balance de 1.300 toneladas capturadas e unha facturación de 15 millóns de euros. Mírase pouco pulpo este ano comparado ao ano pasado. Non sei, pero escaseou moito o polvo. A esa hora estaría todos os barcos en terra, ainda non están porque non están pescando tampouco. Bastante menos que o ano pasado. Este ano, polo menos, de momento, non sitios ibas, collías 4, en outros sitios ningún. Para min, polo menos, a mitad ou menos do ano pasado. A calidade dos exemplares? A calidade, nosa calidade boa, pero cantidade pouca. Son case as 2:15 en Viveiro. Está a piques de abrir as súas portas o Resurrection Fest. Ata o sábado vindeiro pasarán polos 4 escenarios do festival un cento de bandas, entre elas, atención, Iron Maiden e Marilyn Manson. Dende primeira hora, unha marea de camisetas negras peregrinou ata Celeiro para recoller as entradas do Resu. E xa coas pulseiras, houbo quen agardou toda a mañá ás portas do festival
que este ano ten como cabezas de cartel bandas tan míticas como Marilyn Manson ou Iron Maiden. Xa viño unhas cantas veces a Resurrection, a primeira vez foi no 2013. Teño moitísimas ganas de ver Iron Maiden este ano, especialmente en primeira fila, porque xa os vin 4 veces, pero nunca en primeira fila, así que a ver se este ano eu vou estar un montón de horas aquí facendo cola para conseguir ese obxectivo. Teño moitísimas ganas do festival. Hay muchísimas ganas, para mí es la tercera vez que vengo al Resurrection. Y vengo más que nada porque viene uno de mis grupos favoritos, que es el Iron Maiden. Llevo aquí desde las 9, vamos a estar esperando pues hasta las 3, hasta que nos abren, y pues son como 6 horas de espera. Las expectativas, divertirnos, pasárnoslo bien y disfrutar de la buena música. Nos 4 escenarios do festival, en total tocarán un 100 de grupos de metal chegados de medio mundo. Entre eles, este ano haberá unha maior presenza de mulleres e ata 5 bandas do país, como os viveirenses Not Yet. É xente de Viveiro, actuou ano pasado nas festas de Viveiro, non sei cando foi, en agosto creo que foi. La verdad es que este año tienen bastantes grupos con más cantantes mujeres. El año pasado, bueno, depende del año y tal, pero este año yo he notado más presencia. Na xornada inaugural do Resurrection Fest 2026, encabezan o cartel os suecos Sabaton. Máis de medio cento de autocaravanas chegadas de moitos puntos de España danse cita na Coruña para participar nunha nova ruta de 12 días percorrendo diferentes enclaves de interese. Moitos dos asistentes repiten cada ano, convertendo o encontro nunha tradición. Das 53 autocaravanas que este ano cambiaron a contorna da Torre de Hércules por esta zona de Riazor, só 2 son galegas. Vengo desde Getafe, Madrid. De un pueblecito de Barcelona, 70 kilómetros. E moitos deles repiten a experiencia ano tras ano. Ya es la sexta vez que venimos y repetiremos hasta que el cuerpo aguante. Vine con mis abuelos porque me enseñaron fotos y vídeos de lo que hacían aquí en la ruta y me pareció muy interesante. Terminamos agotadísimos, luego nos tenemos que quedar unos 10 o 15 días más por Galicia para descansar. A combinación de turismo, cultura e gastronomía volve ser un dos sinais de identidade. Galicia nos encanta. Galicia nos tiene enamorados. Los pueblos, las zonas y... Las vieiras, te gusta el pulpo. Porén, os participantes desta volta, un total de 120, destacan que máis aló da nosa gastronomía e do percorrido e as paradas que fan, un dos principais atractivos desta ruta é a convivencia entre viaxeiros que comparten unha mesma afección. Din que de aquí saen verdadeiras amizades que perduran no tempo. Hablándonos por teléfono, comunicándonos, incluso nosotros vamos a sus ciudades o a sus pueblos, ellos vienen a Pinoso también. Este venres comezarán o seu percorrido. Las 6 rutas que llevamos no se repite nunca los sitios, es maravilloso. Tenemos rastra, la raspa de los caballos. Marchamos o viernes ás 5 e vamos a Sabucedo, estamos ali 2 días vendo a rapa das bestas, e de Sabucedo vamos a Pontevedra, estamos 2 días no centro de Pontevedra. De Pontevedra vamos a Bayona, estamos nun camping pegado ao mar, na mesma playa de Bayona. Logo dali vamos a San Vicente. E rematarán en Santiago domingo 12 de xullo coa tradicional foto de grupo diante da catedral, unha imaxe que se ven repetindo desde o 2016. Imos cun dos nosos temas de portada. Vai a susto o que levaron nestas últimas horas na praia de Barraña, en Boiro. Un menor e a súa nai foron rescatados tras un incidente cunha táboa de pádel surf. O cativo navegaba só cando se viu arrastrado polo vento. A nai tratou de alcanzalo a nado, pero a forza da corrente impediullo. Houve un gran dispositivo de equipos de emerxencia por aire e mar e finalmente conseguiron rescatar os 2 sans e salvos. Pasaban das 4:30 e o que ia ser unha tranquila tarde de praia rematou cunha despregadura de medios para rescatar un cativo e a súa nai. O neno atopábase sobre unha táboa de surf na praia de Barraña cando a forza do vento a esa hora o levou pouco a pouco cara ao interior da ría. Foi todo tan rápido que moitos dos que paseaban pola zona apenas viron máis que un helicóptero sobrevoando a zona. Sobre a media tarde sería aproximadamente cando un helicóptero se levantou aí hacia Cabo de Cruz. Fixo primeiro un giro e despois cruzou toda isto. Extrañounos o ver o helicóptero subindo de Cabo de Cruz para arriba, deu a volta e baixou para baixo. Quen si foi testemunha do que estaba pasando é o mozo que atende un bar de praia situado moi preto.
Estaba diante do chiringuito que queda xusto diante da dos socorristas, da caseta, e de repente vexo como un salto ao mar a nadar rápido. Era un rapaz que iba nunha tabla de paddle surf e levou na corriente hacia prácticamente Cabo da Cruz. A media tarde había nordés, parece ser que foi este vento o que fixo que o rapaz perdera o control. A nai lanzouse ao seu rescate, pero a forza da corrente impedíalle avanzar. Ela botouse a nadar atrás del, e según teño entendido que tamén casi afoga pola desesperación de intentar chegar. O aire era de nordeste, efectivamente, e a auga é o que chamo o mar ovellado, e realmente sí, estaba un pouco ido. E non había prácticamente nadie na auga, que nos extrañaba eso de que nadie se metera agua, nós tampouco. Chamou a atención porque normalmente rapaces, aunque estea agua fría ou eso, sempre se meten. Pero ayer solamente unha persona, dúas, estaba na agua. No posto de socorro recibíase a alerta do 112 e un dos socorristas lanzouse á auga para tratar de alcanzar o neno e a súa nai. Ante a imposibilidade de alcanzalo sanado, finalmente foi precisa a intervención de varias embarcacións para rescatar a nai e o fillo. Unha vez en terra, recibiron asistencia no posto de socorro. Por sorte, todo quedou nun susto. Tamén en Bueu, unha tranquila tarde de praia mudou en tensión e nervios para os bañistas que se atopaban na praia de Lapamán. Unha medida de avanzada tivo que ser rescatado da auga inconsciente. Profesionais da saúde que se atopaban no areal fixeron as primeiras manobras de reanimación cardiopulmonar mentres non chegaron os servizos de emerxencias. Tras ser atendido na praia, o home trasladárono ao Montecelo de Pontevedra. Veciños da parroquia de San Miguel de Canedo en Ourense denuncian o peche dende hai 2 anos do acceso para peóns ao Paseo das Termas polas obras da conexión coa autovía de Lugo. Din que o que antes era un paseo de apenas minutos para chegar ás termas como Outariz ou o Muiño da Veiga, agora oblíganos a coller o coche e camiñar polo menos uns 20 minutos para o mesmo traxecto. Aquí hai unha liña de autobús, a liña 4, que deixa toda a cidade aquí, desde aquí son 5 minutos camiñando, e a opción máis cercana que hai é parar na parada anterior e vir media hora camiñando. Entón, a xente maior, con nenos, eso é inviable, eso é imposible. E levamos 2 anos con este paso cerrado e queremos que nos den unha solución que o abran. O plazo de execución que nos deron para a obra era 2 anos, teóricamente, e van para 2 e irá para 4, porque a obra está a medio facer. A obra que se refire é esta, o enlace coa futura autovía entre Lugo e Ourense que se construe moi preto deste paso agora pechado por mor das obras. O caso é que dende que comezaron os traballos hai alrededor de 2 anos, os visitantes e veciños quedaron sen poder acceder directamente ao Muiño da Veiga, Outariz e o Paseo das Termas, como sempre fixeran. É que había dous accesos á zona termal. Entendemos que se está facendo unha obra que en principio iba a durar 2 anos, ora ampliaron un ano máis, que non entendemos moi ben o porqué. Pero dito eso, é que tal e como estamos vendo o avance da obra, nos quedamos sin acceso ás termas. A zona termal xa está morta porque está cerrada no 50% o que é a zona pública, e se agora nos quedamos sin accesos e sin parking, pois alguén non vai ter que dar explicacións. Nesta zona, agora pechada, había un aparcamento para os que se achegaban ao Muiño da Veiga en coche. Agora, nin vehículos nin peóns poden acceder por esta zona. Os veciños din sentirse illados. Hai que empezar polo principio. O paso peatonal que esta xente ten, vámonos facer. Despois abrimos a obra, pero non, cerran aquí, cerran alá, e non se explicacións ninguna. Din que xa solicitaron información no Concello e a subdelegación, pero que nada lles comunicaron do remate das obras nin dunha posible solución. Xa levamos 2 anos. Esta autovía, ao parecer, está aínda sin facer. Este é un enlace. Quanto vai tardar? Que é un camiño pequeniño. Xa non pedimos que vayan os coches, ni moito menos. Pero polo menos para poder pasar, nada máis. Veciños de Irasvedras, Quintela, Tarascón, Seoane ou Requeixo piden que se fagan cargo das súas demandas o antes posible. Temos unha noticia de última hora. Acabamos de coñecer a sentenza do caso de Joel Quispe. O maxistrado imponlles unha pena de 20 anos de cadea a cada un dos 2 mozos os que o xurado popular declara culpables do asesinato. Un deles, o autor confeso da cuitelada mortal, e o outro, o mozo, que lle facilitou a navalla coa que se cometeu o crime. Repetimos, son 20 anos de cadea para cada un, segundo a sentenza que acabamos de saber do maxistrado que leva o caso.
mogandeiros. Venden a carne que producen no seu propio concello. Recuperaron terreos abandonados para pastar o seu gando. Un xeito din de ter alimento para os animais e ao mesmo tempo previr incendios. De seguida vemos máis sobre a súa historia aquí no Galicia Noticias. Meu abuelo, casi meu bisabuelo xa empezou cas vacas e co gando, e pois meu abuelo xa comprou as súas primeiras vacas e meu tío e nós xa continuamos ca herencia das vacas e seguimos traballando nesto. A compañía aérea Iberia incorporou na súa carta por vez primeira un viño da Ribeira Sacra. Trátase dun caldo da subzona da Mandi da adega soberina Guímaro, que consegue así todo un fito para esta denominación de orixe galega. Máis de 3.000 botellas do tinto novo da adega Guímaro de Sober xa se incorporaron á oferta de viños da compañía Iberia. Para poder estar presente na carta da aeroliña, este caldo da subzona da Mandi participou con éxito nunha cata a cegas. Nos enterámonos a través dunha broker que nos vende en determinados países, pois unha vez que non nos enteramos ni nun principio que había presentado que se había presentado a cata dos viños, entonces despois explicounos un pouquiño, a señora Virgin, explicounos un pouquiño como fora o sistema. Teñen, é como unha cata cegas, catan moitos viños, non? E os 3 primeiros viños xa van directamente, non hai ningún despois proceso de selección. Entonces os que quedan entre os 3 primeiros son os que van directamente xa, que xa están no concurso e xa están nas salas VIP durante un ano. É a primeira vez que a compañía aérea Iberia incorpora na súa carta un viño da Ribeira Sacra. Pro xerente da adega soberina, este fito histórico supón non só un escaparate de luxo para os seus produtos, senón para toda a denominación de orixe. A nivel personal é moi importante porque eu penso que é un escaparate moi bon, porque durante un ano pasan por os aeroportos e por as zonas VIP, pasan miles de personas, e aparte de ser un hito importante, eu creo que a primeira bodega de Ribeira Sacra que está nas zonas VIP, aparte de ser unha cousa moi importante a nivel personal, eu sempre digo que é unha cousa moi importante a nivel de zona de Ribeira Sacra, porque é un escaparate final para todos. Como sempre dicían amigos meus, para que unha zona sea moi importante a nivel internacional non pode haber unha bodega ou dúas que destaque, senón moitas bodegas que fan as cousas ben, que é o que realmente fai grande unha zona. Ao longo do ano vindeiro, a aeroliña Iberia prevé comercializar unhas 10.000 botellas deste viño galego. Son mozos, viven no rural e comercializan a carne que crían no seu propio concello. Falamos de 2 curmáns do Irixo que non superan os 25 anos. Teñen clara a súa vocación. E non só iso. O gando pasta co tío en moitos terreos antes abandonados pretos da súa aldea. Din que deste xeito todos gañan. O pasto está garantido e o monte limpo, o que axuda a evitar os incendios. Os careales comezan a xornada ben cedo, sacan as vacas da explotación para leválas ata este prado das Campinas. É un dos 3 lugares os que moven a cotío o seu gando. En total, unhas 80 cabezas. Son a terceira xeración de gandeiros da súa familia. Meu abuelo, casi meu bisabuelo xa empezou cas vacas e co gando, e pois meu abuelo xa comprou as súas primeiras vacas e meu tío e nós xa continuamos ca herencia das vacas e seguimos traballando nesto. E ao final criámonos neste concello e non decimos marchar. Aquí estáse ben. As aldeas de Outeiro e as Campinas e o comunal de Baxín son os lugares aos que levan o seu rebaño. Grazas a elas, case todo está limpo de arredor. Estas vacas que están aquí están alrededor deste pobo, desta aldea que hai aquí, son os que fan a limpieza do... Sabes, que isto dentro de 3 ou 4 horas xa está todo limpo. E ao final, se miras para ali, ves todo maleza e acaban limpando todas as vacas. É o que están facendo limpar o pueblo. Nesta súa aposta pola gandeiría pensaron tamén que o mellor era recuperar os terreos abandonados da contorna. Ademais das vacas, teñen de arredor de 40 xatos, porcos e ovellas. Hai que pedir permiso, obviamente, falar con eles, a condición é que ellos teñamos limpios sin máis. Eles encantados de que teñan as fincas limpias. Unha sorte para vos, pero unha sorte tamén para as aldeas, non? Contribuímos todos, sobre todo as vacas que fan o maior traballo del broce. Se non, ao final, hoxe, como estamos vendo cos lumes que hai, se non chega a ver estas vacas, os 2 pueblos que están, sería todo maleza, sería unha pena velos. Aquí crían o gando e a carne véndese despois nas carnicerías que teñen no Carballiño e o Irixo. Agradecese moito
cando levas os terneros daqui para distribuílos na carnicería e che veñen dando as gracias do ben que sabían ou do contentos que quedaron coa mercancía que lle vendiches. Axúdante a que sigas crecendo e intentando facelo o mellor posible. Din que malia as dificultades coidan que a súa elección foi aceitada, que gozan do seu traballo e confían en que o negocio siga medrando no futuro. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias. Xa ven agora o telexornal e nos volvemos vernos mañá ás 2. Que pasen boa tarde.